Cando o sol empezou a nascer, das alturas un ángel baixou e falou con María e falou con Xosé para dicirlle Xesús vai nascer. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños voaban cantando os paxariños. E a Virxen ao seu lado está, que Xosé bota leña no lar, pra quentarlle o neniño e as manciñas, porque fai frío e pode chorar. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños voaban cantando os paxariños. E a neve máis branca quería caer con ledicia sobre aquel portal, e a xente subía por aquela montaña para chegar ao primeiro a Belén de Xudá. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños voaban cantando os paxariños. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños voaban cantando os paxariños. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños voaban cantando os paxariños. E a terra empezou a alumbrar, as estrelas quixeron bailar, e por riba de montes e camiños. Todos vostedes, é un placer estarmos en Santa Comba en ler para presentar este libro, celebrar a aparición desta nova obra de Xosé Antonio Andrade. Permítanme que saúde ao alcalde de Santa Comba, que está aquí presente, a concelleira de Cultura, a Alberto Romar Landeira, o alcalde, e moitas grazas. E permítame tamén que saúde, se el me permite, que o trate así, a un bello amigo que é Xesús Palmou, non? Que está aquí presente e que ven da Estrada, e que foi conselleiro de Xustiza da Xunta de Galicia hai xa uns poucos anos. E, por lo tanto, pois, un saúdo especial ao alcalde de Santa Comba e a Xesús Palmou. E a todas e a todos vostedes, evidentemente, que son as persoas máis importantes neste momento, porque fan posible que este acto se celebre, que levemos a cabo pois esta pequena festa, non? De celebración dun novo libro de Xosé Antonio Andrade. Estas 180 páxinas deste libro, que xa é un obxecto físico, como dicía Luis Seoane, non? Definía o libro como un paralelepípedo, non? Con 6 lados, é un obxecto real que contén o libro interior, que son os diarios 2020-2022, os cómaros da vida de Xosé Antonio Andrade. 108 páxinas na colección Baldaio de edicións Espiral Maior. Este libro leva un índice onomástico porque nese universo que establece o autor nos seus diarios sistemáticos en certa maneira, como crónica
en marcha no plano temporal do pensamento, da reflexión, da leitura, do vivir que fai o autor. Incorpora un índice onomástico extenso que dá conta desa galaxia de experiencia onde entran personaxes, onde entran figuras, onde entran persoas que formaron parte dun tempo de experiencia e de reflexión levado a cabo polo autor. E hai tamén un índice toponímico. E eu dicíalle a Antonio antes de virmos cara Santa Comba, nos vimos de Carballo, dicíalle, por certo, Antonio, no índice toponímico que o libro incorpora aparece citada Santa Comba. Santa Comba está. E estamos agora aquí celebrando, ¿no? E está a terra de Xallas, ¿no? Porque Xosé Antonio Andrade, a partir do núcleo fundamental, vital, da parroquia de Seabia en Coristanco, que é o seu lugar de nacencia, é o seu lugar natural, é o motor inicial que todo funda, pois ramifica a súa andaina persoal e a súa andaina de observación literaria pois nun amplo territorio de Bergantiños, tamén fora de Bergantiños. Por lo tanto, celebramos que a terra de Xallas e Santa Comba tamén estea presente. O libro leva un retrato, eu quero comentalo, unha fotografía espléndida de Isabel Pichel, que lle dá pois un certo aire francés a esta edición dos Cómaros da Vida. Un xénero, os diarios, que non son como xénero literario moi comuns na literatura galega contemporánea. Están evidentemente, que son unha gran referencia, o diario 1921 Francia, Bélxica, Alemanha de Castelao, cando Castelao realiza pois esa viaxe por estes países. Apareceron primeiro varios fragmentos na revista Nós entre os anos 1922 e 1923, e os diarios de Castelao ven a luz de xeito definitivo no 1977. E hai outro libro de diarios, o diario concebido como literatura pura, de Julio Negueruela Vázquez, que se titula Diario dun pirata confinado, que é un libro publicado no ano 2021 e que foi escrito a xeito de diario durante a pandemia. El mesmo di nese libro entre o 14 de marzo e o 14 de xuño exactamente do ano 2020. Por lo tanto, este libro que hoxe nos chama aquí Os Cómaros da Vida inscríbese neste xénero dos diarios, que na literatura galega non ten moitas referencias. Por tanto, entra a formar parte dun xénero con toda a súa luz e con toda a súa calidade, con todo o seu estilo, con toda a súa forma, universo de formas, dun xeito absolutamente, diría eu, non só importante no plano literario, senón como unha referencia actual. Estamos diante dun libro distinto, non é unha novela, non é un ensaio, é un libro conformado a base de reflexións de carácter vital, inmediato do autor sobre a súa propia existencia, sobre a realidade exterior a un mesmo, a observación da natureza, a observación dos accidentes da vida que se van producindo. Cando eu escribín un pequeno limiar, un pequeno prólogo a este libro, cando Xosé Antonio
Andrade, que digo nese limiar, decide ofrecernos aos lectores uns diarios que levantan acta dun espazo temporal determinado da súa vida, 2020-2022. O autor, Coristanqués, introduce no título de xeito particular a palabra cómaros, os cómaros da vida, o substantivo plural é cómaros. Eu lembraba inmediatamente cando comezamos a traballar neste libro os cómaros verdes, non? Que é un clásico da poesía galega contemporánea. E os cómaros asociados á vida propia, en fin, que son os cómaros? Pois os cómaros son montículos ou outeiros, tamén ladeiras semiverticais dunha congostra, ou faixas de terra, prados pequenos, que se deixan sen cultivar ao redor dunha herdade labradía, ou, se se quere tamén, finalmente, bordos incultos dunha leira nos que se aproveita a erva. E isto está, basicamente, tirado do dicionario de Isaac Alonso Estravís, e, por tanto, a definición de cómaros. Neste caso, no plano simbólico, os cómaros como accidentes vitais que levan ao autor a expor todo un universo de reflexión literaria. Por tanto, os pasos dados no fluir do tempo, as tarefas humanas, no día a día, as diferentes tonalidades do existencial moi presente neste libro, a dialéctica do ver e do actuar en determinadas circunstancias, a percepción do extraordinario, porque Antonio Andrade é un finísimo observador da realidade e sabe captar aqueles aspectos non tan comuns da realidade mesma. En definitiva, é un libro que é un camiño aberto das palabras cara a unha ética e cara a unha estética e unha vontade, por lo tanto, que acaba sendo pois unha vontade do espírito e unha vontade de acción. Poderíanse, non me quero estender moito, poderíanse falar de diversos aspectos. E hai un aspecto interesante neste libro de Antonio Andrade, que é como trata el a retranca, como utiliza certas claves de observación da realidade a través do filtro humorístico, a través dunha visión moi particular, nesa crónica do persoal que contén unha interioridade profunda do humano do autor, no plano afectivo, no plano dos lugares que son propios, de aí tamén o índice toponímico, nun plano confesional, en fin, e ao mesmo tempo iso, ese rexistro literario con toda a súa profundidade, pois conformando un mapa, se se quere ver así, de cláusulas temporais, pois está tamén trufado dun sentido do que é o humor finísimo, que xa está tamén encastelado en certos aspectos, e que Antonio sabe tratar dunha maneira absolutamente elegante. Simplemente felicitar a Antonio Andrade por este novo libro. El como novelista ten obras anteriores que forman parte xa dunha trayectoria moi importante como escritor. Nas cortinas do tempo, do ano 2019, Reválida de Sexto, que é anterior, do 2008, que tivo unha
unha segunda edición, ou Querida Paula, que tamén unha novela que ten unha segunda edición recente no ano 2022. Por tanto, parabéns a Antonio pola súa dedicación ao literario e pola súa teima en seguir ofrecéndonos obras que nos provocan pois conmoción, que nos provocan emocións, porque Antonio é un fino ourive do sentimental, se quere ver así, no mellor dos sentidos. Entón son obras as súas, como tamén estes diarios, estes cómaros da vida, que provocan iluminacións en nós. Acabaremos identificándonos. En moitos tramos do libro acabaremos sendo tamén nós, de algún xeito, protagonistas das historias, que no fondo son historias, que Antonio nos conta. Para presentar o libro como persoa central aquí nesta mesa, pois temos a Natalia Lema Otero. Primeiro hai que dicir unha cousa, que hoxe está de cumpleanos. Entón, parabéns todos para Natalia Lema, porque hoxe está de cumpleanos. Eu, cando coñecín a Natalia Lema, que é de Vimianzo, das Baíñas, non? Sí, de Baíñas. As Baíñas, non? Fiquei asombrado, porque ela publica o seu primeiro libro que escribe con 16 anos, un libro titulado Baos, que fai referencia á aldea dos Baos, en Mazaricos, Sí, correcto. que foi obxecto no seu día, pois, o encoro da fervenza que asulagou e que fixo desaparecer ese espazo físico onde vivían os teus avós. E ela escribiu un libro que mistura poemas e relatos, publicado no ano 2016. Tiñas 17 anos cando saiu ese libro. 16 daquela. 16, ainda saiu o libro con 16, non? Entón, resultoume sorprendente. Pero é que en 2 anos seguintes, con 18 anos, e cando publica, se non estou trabucado, corríxeme, un libro que chamou moito a atención naquel momento, xa non eran poemas e relatos, era Prevención de riscos agrarios na Costa da Morte, o título, que é un libro que non é ensaio, que contén elementos, é unha obra técnica de divulgación, cun prólogo, e ademais naquel momento, do presidente do Colexio Oficial de Enxeñeiros Técnicos e Agrícolas de Lugo, non? Sorprendente aquela autora a que temos hoxe aquí. Despois publica, iso sí, o primeiro libro de poemas, Do amor e o delirio, no ano 2021. E hai pouco, despois dunha gran cadea de premios recibidos, a partir do ano xa 2017, pois vai encadeando diversos premios de poesía, de narrativa, contos de misterio no camiño, no ano 2022 é un dos premios, o premio Terras de Chamoso, o premio Abelino Díaz, en fin, no ano 2023, por tanto, o ano pasado, foi premio Xuventude Crea, que convoca a Xunta de Galicia, cun libro moi condensado de poemas ás horas prontas, un libro de poemas. Por lo tanto, Natalia, moitas grazas pola túa presenza, para nós é un prazer. Quero rematar, antes de darlle a palabra a Natalia, tamén recoñecendo este espazo no que estamos, este espazo que cumpre 40 anos de existencia, que Isabel Ares foi capaz de crear e despois de proxectar xa
nun plano internacional, coas diversas franquicias, de ler librerías non só en Galicia, sino tamén fora de Galicia, en Andalucía mesmo, en Zamora. Chegou a haber unha franquicia de ler librerías, sempre mantendo ademais o título Ler, en Andorra, coido, non? E, polo tanto, pois tamén celebrar eses 40 anos é un placer estar aquí. E eu lembro, remato xa, lembro que estivéramos aquí, Vítor Freixanes e máis eu, hai 20 anos, celebrando mesmamente os 20 anos de existencia. Pasaron outros 20, non? O sea, isto do tempo é algo misterioso. E, polo tanto, Isabel, todos os parabéns pola túa resistencia e polo teu bo facer no mundo do libro. Dicir que esta rede, franquicia rede de librerías que naceu en Santa Comba, foi a primeira do Estado español e a segunda, como tal, rede franquicial de Europa. Isto é certo, non? E, por tanto, é realmente, pois, é algo que debemos recoñecer e que debemos parabenizar. Natalia, tes a palabra. Moi boa tarde a todos, sobre todo, como digo sempre, por compartir este espazo, o vosso tempo, a vosa dedicación, porque nos cómaros da vida, como di este libro, tamén é preciso ás veces ollar con esa mirada sentida que se atopa en toda a obra de Xosé Antonio Andrade. A verdade é que con el teño unha relación de amizade de bastantes anos, dende que publiquei o meu primeiro libro. Gustaríame destacar de Antonio, pois, que é desas amizades que un vai trillando no camiño cando coñeces escritores, sobre todo consolidados como el. Eu sempre digo que hai dous tipos de persoas: os que te apoian polos réditos, polos premios, polos recoñecementos, e outros que te apoian cando empezas, cando aínda non tes un nome recoñecido ou sinalado, que continúo nese proceso. Pero verdadeiramente Antonio sempre me dou o seu apoio, e ademais é unha das persoas máis críticas que coñezo, porque sempre que saca un libro sempre saca a súa pluma, o seu bolígrafo, e dedícase tamén a dar ese sentido crítico das obras. É moi fácil adular os escritores, os amigos, as persoas as que lle tes estima, pero é moito máis complicado poñerse na tesitura de correxilos, de dicirlle melloras, de darlle unha perspectiva crítica cando vivimos nun mundo onde verdadeiramente non se estila demasiado. Ademais, Xosé Antonio é unha persoa de oficio, é algo que me gustaría sinalar nesta sala durante esta pequena sesión. É abogado, pero non é un abogado convencional. De feito, eu que traballo no meu día a día con moitos abogados, dende logo nunca me crucei cun abogado como Xosé Antonio Andrade, porque non é o estereotipo de abogado que se nos ven á mente cando coñeces unha persoa desta profesión. É dicir, é unha persoa que tamén escapa dos convencionalismos que a miúdo temos, desas etiquetas que deberíamos de erradicar no mundo no que vivimos. Ademais de que ele é a miña obra, evidentemente, eu tamén son crítica ca súa obra, gústame selo, creo que a ele tamén lle gusta que o sexa, e gústame moito as súas obras, a súa querencia pola terra, esa divulgación que ten da súa parroquia, de Seabia, que sempre leva por bandeira, esas cores que sente con paixón. Pero eu creo, gustaríame resaltar de Xosé Antonio Andrade a súa visión como novelista. De feito, querida Paula, lino fai moitos anos, cando aínda non saíra a reedición de Espiral Maior, que é fabulosa, e recomendovolo encarecidamente, porque é unha novela, aínda que é moi diferente, ten un ritmo, unha narrativa moi similar a Flores Negras de Rafael Lema. Eu, persoalmente, sen coñecer a historia de querida Paula, que non me gustaría entrar en camisa de 11 varas, pareceme que é desas historias que necesitas vivilas e que debe ter un trasfondo de vivencia, de historia persoal, que fai que o escritor escriba esa novela tan fabulosa e cun ritmo tan voraz
que en tan pouquiñas páxinas condensadas é capaz de atraparche. Eu creo que nas presentacións que fixo de querida Paula, de feito lín algunha entrevista, dicía que non estaba baseado en feitos reais. Gustaría facer un spoiler e dicir que todos os escritores temos unha base real en todo o que escribimos. Aínda que non sexa personificación directa, sí que é verdade que hai un trasfondo. E con esta obra, cos cómaros da vida, eu creo que a xente do cotiá, a xente que nos relacionamos con Xosé Antonio Andrade, quedamos plasmados, é dicir, pasamos de persoas reais a personaxes, e ao mesmo tempo tamén é unha contra, unha ventá para que a xente nos coñeza, pero dende unha perspectiva máis cotiá e dende o diario persoal e a perspectiva do autor. Gustaríame dicir que a vida é un ciclo, é algo que repito moito nas presentacións que fago, sobre todo cando presentamos Do amor e o delirio. Referíame sempre nas presentacións do libro que comeza sempre ca infancia e remataba ca vellez. Eu creo que a vida que tamén é un ciclo, e non sei se as vidas se repiten, como dicía o psiquiatra Brian Weiss. Eu creo que Xosé Antonio Andrade é un pouco ateo, agnóstico, un pouquiño de todo, pero gustaríame crer que nos podemos encomendar en outras vidas, de que as vidas se repiten. Xosé Antonio Andrade danos a oportunidade de mirar dende unha perspectiva intimista, persoal, a súa vida, a súa ollada. E a min recórdame este libro moito As voces baixas de Manuel Rivas. Cando os autores deixan unha impronta persoal nos libros, refléxase na perspectiva dos autores, e de feito está collendo e está recibindo unhas recesións maravillosas este libro, por exemplo, de Pepa Meixeiras, que tamén é unha persoa moi crítica nos seus artigos de opinión, nas súas recesións, e por iso tamén me gustaría agradecervos que os esteades aquí, porque verdadeiramente é unha oportunidade maravillosa de colleitar, de ler un xénero tan pouco común como son os diarios, porque é un exercicio de autoperspectiva propia que adoita ser tamén doloroso por veces, e sobre todo nunha época, nun período tan senlleiro como é do 2020 ou 2022, polos feitos históricos que acaeceron, e tamén pola perspectiva persoal que seguramente vexamos tamén do autor neste libro. Gustaríame resaltar algo, que de todos os amigos políticos que teño, Xosé Antonio Andrade tamén é dos máis críticos e sobre todo os máis honestos, algo que non se estila na política nin local, nin estatal, nin de ningunha índole, non? Eu creo que é unha persoa duns principios moi marcados e sobre todo que ten unha exixencia continua, unha exixencia que a veces incluso asusta, non? A min gustaríame que dicirlle a Antonio que ninguén é profeta na súa terra, pero que ele o está conseguindo, porque verdadeiramente está deixando unha impronta en Seabia, en nome de parroquia, neste libro, en toda a súa obra que verdadeiramente xira sobre a súa querencia e o seu amor á terra. De feito, no libro, eu aparezo, é verdade que eu enseñeille os penedos ensineille os penedos de pasarela, que reivindicando un pouquiño o meu vimianzo querido, pero que non se escribe aquí é que eu tamén coñecín outros lugares gracias a Antonio, como por exemplo a Capela de San Bartolomeu de Santa Comba. Entón creo que non hai mellor lugar para presentar este libro e dicirlle a Antonio que ninguén é profeta na súa terra, pero que ti estás moi preto de selo. Entón non me gustaría estenderme demasiado, porque hoxe o protagonista é el, e gustaríame darlle paso e que nos contase un pouquiño a súa perspectiva sobre esta maravillosa obra. Gracias pola súa atención. Moi boa noite. Cando entrei por esa porta, a verdade que me sentía sinceramente tranquilo, despreocupado. En primeiro lugar porque pensei que ao mellor non habría moito máis de 5 ou 10 persoas, e non é así, e iso, pois, francamente, prodúceme unha satisfacción grande. Pero
o certo agora vexome abrumado polo que acabo de escoitar de Natalia, lóxicamente tamén polo que avanzou Miguel Anxo, me quero agradecer especialmente a súa intervención a ambos. A Miguel Anxo porque acompáñame sempre en cada presentación, cousa que non teria por que facer, pero o certo é que está sempre aí, para min é moi importante. Sei ademais que puxo moito empeño en facer unha edición de calidade deste libro, que efectivamente ten. E en canto a Natalia, pois efectivamente eu creo que a primeira vez que coincidimos e tivemos ocasión de conversar foi durante unha excursión que fixemos, non me acordo se foi co Instituto de Estudios Bergantiñáns, do que son tamén membro integrante, pola terra dela. Chamoume moito a atención que tu era, creo que na eira da casa ou nas proximidades, un dolmen. Eu sempre bromeo predio, teño unha amiga que ten un dolmen a carón do palleiro, non? Eu creo que xa é premonitorio, digo, porque Natalia representa de alguma maneira, pese a súa extrema xuventude, a fouteza da muller galega, vinculada ao mundo rural, ademais ben asentado nel, que o defende, que o propaga e ilustra, por suposto, tamén. Estou especialmente agradecido tamén a librerías Ler, e debo dicir que non é a primeira vez que estou aquí, porque no ano 2007, cando autoeditei, porque de outra maneira non era posible, o meu primeiro libro, que era este, Se había nome de parroquia, pois teño que dicir que Isabel foi a primeira persoa que contactou comigo telefónicamente para brindarme a oportunidade de presentalo nalgúnas das librerías Ler. E recordo, a título anecdótico, que non só foi eso, esa xenerosidade, sino que incluso saín daqui con agasallo, porque tiña aquí un exemplar da vida e obra de Pepe de Xambaña, de quen evidentemente tiña coñecemento, pero que en todo caso logo serviu para volvelo a ler xa con máis detenimento. E como eu teño esa manía de facer anotacións en cada libro que pasa polas mans, pois aquí tamén repellín. Se había 3 de agosto de 2007, xa pasou un tempo, agasallo da librería Ler de Santa Comba, o día en que lle fun a deixar o primeiro lote de 10 libros. Bueno, despois recordo que efectivamente presentei este primeiro libro en Póvoa do Caramiñal, e había moita xente. Pasei no mal, porque era a primeira vez que falaba de algo do que eu escribía, e había moita xente, había xente que prestaba moita atención, que despois interactuou comigo, fixeme sentir moi ben. E como a vida danos constantemente exemplos de para diante e para atrás, para que exercitamos como debe ser o sentido da humildade, tamén se me brindou a ocasión, a través de Isabel, de participar na Feira do Libro de Monforte de Lemos. Iba daqui de Santa Comba un rapaz que presentaba un poemario en castelán, e chegamos ali e non había ninguén. Entón, o que decidimos foi presentarnos entre nós, intercambiar un exemplar do libro, tomar despois unhas cervezas e volver para casa como se nada pasara, vale? Porque a vida realmente é así. Bueno, si se me preguntara, aínda que eu creo que tanto Miguel Anxo como Natalia acertaron moi ben xa nas súas palabras, si se me preguntara por que escribo, para quen escribo, cal é a razón de ser, eu botaría man, porque non hai moitos días que lía unha entrevista que se lle fixo, evidentemente xa hai bastantes anos, a José Saramago. Aclaro que hai unha distancia sideral que me separa del, pero quer dicir que en canto ao que vou a decir pode valer, non? Entón, decía, hace uns 20 anos era ya cuadragenario e estaba sumido en unha crisis que non me atrevería a llamar existencial por medio de unha palabra tan grave. Escribí un poema en el que se leían estos versos: el que se calla como yo he callado,
no podrá morir sin haberlo dicho todo. La amenaza era clara y pasé a los hechos. Después he publicado 17 libros. La respuesta que me gustaría dar a por qué escribo es muy simple, porque permanecí mudo durante mucho tiempo. Bueno, pues insisto, salvando a distancia literaria que pode haber entre este monstruo das letras e un servidor, a mí pareceme que a mí tamén me pasou un pouco. Eu era unha persoa, un rapaz desde a infancia máis remota, moi introvertido, moi tímido, mesmo con problemas conductuais, era dos que se pouco menos que agochaba debaixo das caixas de cartón cando entraba alguén na casa. Entón, bueno, pois, eu creo que eso padecino durante bastante tempo. Ainda o padezo, cuidado. Ainda que dixen que entrara moi tranquilo por aí por esa porta, pero ainda o padezo. O que pasa é que, home, un cos anos vai adquirindo ferramentas para sair airoso das situacións, e de feito estou aquí e ainda non caín. Entón, pois eu creo que escribir serviume para eso, para deixar de estar calado, para que comunicar coa xente, sacarme de encima a imaxe de persoa antipática e de careto ríxido que efectivamente teño, pero, bueno, logo, se a xente me fala, descubre que tampouco é para tanto, non? E no que atañe, no que atinxa a obra en sí, aos cómaros, xa se explicou aquí a súa estrutura, xa se falou do significado da palabra cómaros, do seu sentido metafórico a hora de leválo como título ao papel, e o único que se me ocurre, porque eu creo que non hai acto literario que deba de exceder dunha hora, porque a mente do ser humano non é capaz de prestar atención por moi interesante que sexa o que digamos, que tampouco é o caso, máis aló dese tempo, vale? Entón, como empezamos ás 8:15, deberíamos de acabar, ser máis puntuais, incluso acabar ás 9, non? Entón, a min o que se me ocurre é botar man directamente do libro, porque, efectivamente, nas miñas camiñadas, nas miñas pequenas viaxes pola comarca, pola de abaixo, Bergantiños, mas tamén pola de Xallas, Noia e demais, bueno, vou tomando notas e vou contando cousas. Entón, efectivamente, aparece Xallas nalgúna delas. Entón, como a mellor tamén sirve para que saiades de aquí con unha mínima referencia sobre do que conto, pois, se me permitides, leo algunha desas, para acotar o tempo e non aburrirvos. Domingo 13 de setembro. Escapada entre furtiva e domingueira. Hai que estar de volta para xantar, que Consuelo, a patroa da casa, non é comensal de menú requente. Pero en ocasións un par de horas dá para moito se o espírito é propenso a deixarse levar polos carreiros da mañá. Sen saber a conto de que, erguín repensando versos de Avilés de Taramancos, esa ansia de luz que se leva dentro. Desde o adro da igrexa de San Campio, seguramente que moitos de vós coñecedes, ata onde cheguei ao cabo dunha hora de camiño, é posible ver a cabeceira oriental da Serra do Barbanza, que tan certeiramente evoca e nos achega a figura do poeta noiés. Fixen un altiño en San Aurente de Entins, rodeado de maceiras, nogais e pexegueiros. Agardei a que do adro fora marchando canta xente asistiu á misa. Esculpo agora a silente estrutura do val e, máis aló da súa xeitura, o dentado cume do tremuzo. Estou a afirmar cos ollos metraxes curtas dunha vida en harmónico equilibrio, onde apenas algún can irrompe sen desafino no concerto da traslúcida e cálida mañá.
Jesús Méndez Torrado contame a de veces que ten feito este mesmo descenso ata Serra de Outes desde o mirador no que agora escribo, mais tamén desde Pino do Val ou a Pereira. José Luís Figueiras fálame de vieiros alternativos que atravesan a Pesadoira e Chacín e dun tremendo bocadillo de chourizo feito en Suevos, a aldea de seus avós maternos, a que no seu familiar paterno tiñamos rebautizado moi cariñosamente como a tía do Croio. Visito e reparo polo miúdo no cemiterio vello xusto detrás da igrexa de San Campio. É unha paraxe preñada de recordos entrañables. Cando xa papá non conducía o seu propio coche, máis que para ir á feira a Carballo, un día pediume se o traía aquí para ver e rezar ao santo do nariz grande e aquilino, mentras eu trazaba con tranquilidade as curvas pechas que da meseta dos Xallas levan cara a ría de Noia, por entre soutos e carballeiras, papá ia contándome como nalgunha daquelas casas que abeiraban o camiño, pasara el os primeiros anos mozos como aprendiz de canteiro, con meu avó Antón e meu tío Manuel. Sempre a memoria e a palabra de papá. El, que era tan parco en palabras. Ben, a carón deste texto, que ten evidentemente unha carga afectiva, pero tamén de descripción paisaxística, encontraredes outros párrafos que non teñen absolutamente nada que ver e que algúns, pois, a mellor fan burrir moito. Realmente é o que pretendía, non solamente amosar aspectos sentimentais da miña observación diaria, sino tamén facerlle descubrir a xente a importancia desas pequenas cousas que para min efectivamente é a única religión posible, a das pequenas cousas, un panteísmo ben entendido. E hai incluso algúns párrafos que só se entenden se sodes capaces de lelos con mentalidade de neno. Eu escoito con moitísima frecuencia o que me preguntan e contan os meus netos. E iso é unha auténtica fonte de filosofía, pero sobre todo é unha resposta práctica aos problemas máis profundos que poidamos cada día vivir. Si conserváramos durante toda a vida o sentido práctico dos nenos, non nos meteríamos nin na mitad dos berenxenais en que efectivamente acabamos meténdonos. Termino, se acaso aclarando, porque senón a mellor pode verse fora de contexto, que o libro concebeuse como un libro tamén ilustrado con fotografías. A min gustame moita fotografía, entón digamos que de moitas delas partiu cada un dos textos. Iso que provocou que había tantas fotos que me interesaban que chegamos á convicción de que facer unha edición con tantas fotografías tería un custe de edición tan desproporcionado que non sería viable económicamente. Entón, pois, tuve que escribir máis para renunciar ás fotos para que pudera entenderse. E ainda así, insisto, hai parágrafos que realmente só se entenderían se dispuxéramos da fotografía. Con todo, non desistades de verlos igual, porque probablemente cada quen lle encontrará o seu sentido. Quedan 5 minutos para as 9, insisto que hai que respetar os tempos, pero ao mellor, se queredes facer algún comentario, alguna pregunta, para min será, bueno, pois será un placer respostar ou seguir o fío da propia vosa do voso propio comentario. Sin máis, pois, moitas gracias. Pois temos un tempo para calquer intervención, calquer comentario que irades facer, pois aquí estamos. Eu, Antonio, o tema das fotos, non? Mentras ustedes pensan na intervención próxima, non?
eu quería, como editor e como amigo, como lector de Antonio, eu son lector moi activo da obra novelística de Antonio, ¿no? Por lo tanto, quería que estes diarios tivesen valor literario per se. Na literatura galega non hai unha gran tradición de diarios, non existe. A partir de agora, verás, Antonio, como comezan a aparecer diarios de autores e de autoras. Non tardarán moitos meses, porque ti sentas agora, sentas no espazo actual da literatura, xa no século XXI, no? E sentas cátedra, digamos así, con este libro de diarios, no? Por lo tanto, para que tivesen o valor literario per se, constituísen unha referencia. A diarística en Francia ten unha gran tradición, na literatura francesa, na literatura na italiana, na alemana, na portuguesa, están aí os diarios de Miguel Torga, realmente que son un auténtico monumento literario. Na literatura española, en fin, hai tamén unha gran tradición de diarios. Na galega non, por tanto, Antonio Andrade, con este libro, marca unha referencia, e isto vai ser, de alguma maneira, penso eu, un antes e un despois. Non sei... Sí. Vicente. Sí. Vamos a presentar, vamos a ver, eu veño de Outes. De Outes, era de Outes. Acertei que a lectura non, digo de Outes. En Outes temos a sorte de ter a grandes escritores como Francisco Añón Paz, do Resolvimento, que cantou moita Galiza. A Galicia que cantaba e falaba dos cumes do Pindo, que dicía que había deuses e guerreiros dese penedal que iba bramando. E tamén, e a parte de Añón, está a súa irmá, Nicolás Añón, que é outro escritor tamén na Serra actual que vive na Serra de Outes, Ramón Blanco Fernández, pois editou. E temos tamén escritores vivos actuais como Abel Tomé, premiados. E claro, e estamos rodeados, eu estou rodeado, e se vamos a Esteiro atopamos o lembrado Pepe Agrelo, que foi represaliado por escribir en galego, por facer a obra do mestre, Pepe Agrelo. E temos a Avilés de Taramancos, máis abaixo, a María Mariño, o cura de Fuime. É dicir, que estou rodeado de todo. Bueno, e a pregunta é cando vin de Outes, atopeime o significado de cómaros. Que carai vexo cómaros, porque eu nunca utilizaba esa expresión. Bueno, pois me fui ao dicionario de Leandro Carré Aldao, do ano 28. E ele nos describe variante de comareiro, variante de arredor, montículo, variante de outeiro, escarpa, taluz, declive entre dos terrenos de diferente nivel, laderas semiverticales de unha congostra. Esto decía no ano 28, en 1928, na época das Irmandades da Fala, porque fixo o dicionario para que se entendera o significado das verbas. E comareiro quer dicir o seguinte: faja de tierra que se deja sin cultivar alrededor de una heredad labradía, sirve para el tránsito, para pasto de ganado y para delimitar propiedades, taluz, escarpa, declive áspero de un terreno. Pero claro, dicen, aquí isto ten unha literatura, isto ten que significar algo máis. Vou buscar algo máis na actualidade, e me vou ao dicionario Xerais. Penso que é un dicionario bastante bo, isto de galego castelán e castellano galego. E a ver como lo fai o seguinte definición: franja de terreno que se deja de cultivar alrededor de unha finca, montículo. E comareiro ten o seguinte significado: franja de terreno que se deja de cultivar alrededor de unha finca, montículo. Claro, pero é que aquí me encontro con algo máis. Isto na literatura que significa?
unha metáfora da vida. claro, además. un cacho de terreo. Bueno, sigo lendo. E me vou ao famoso Dicionario Xerais da Lingua. A verba cómero foi a seguinte definición. Ven do prerromano do latín cómero, que significa amarse. Porque os que nos gusta o latín é que estudiamos latín sin ser gregos, pois gustanos tamén o latín, buscar a definición. E pon, faise de terreo que se deixa sin cultivar alrededor de unha leira que sirva de separación e protección, arroleiro, comareiro, cómbaro, roleiro, ou valado de terróns ou arbustos que sirve de separación ou linde con outras leiras, camiños, corredeiros, etc. Comareiro, cómbaro, extrema, extremo, linde, lindeiro, toutizo, ou tamén noiro, terreo de certa elevación moi costento, polo xeral coberto de mato que sirve de límite a camiños, leiras, etc. Comareiro, cómbaro, ribada e ribado. Tamén hai dúas verbas que teñen o mesmo significado, comareiro e comarón. Eu, claro, me encontro así con estes significados e isto... Bueno, é o único que che podo é concretar o que ten aquí. E é, evidentemente, un significado... Non ten nada para terreos de leiras... É un significado metafórico. En todo caso, é certo que dependendo da comarca, se lle denomina a unha mesma realidade física de maneiras moi dispares. Vale? Entón, en Bergantiños, a palabra que quizáis máis se aproxima ou que pode ser sinónima é o ribazo. É o ribazo. Como se producen os ribazos? Como se van xestando ou creando? Bueno, pois nos terrenos que están un pouquiño en costa e hai distintas fincas, a base de irlas traballando cos anos, obviamente os arados van arrastrando na terra por gravedade para a parte baixa ata que vai facéndose ali un ribazo, unha diferencia de nivel respecto da leira de abaixo. Eso é o ribazo, eso é o cómaro. Na novela, no libriño, porque novela non é, non contei un número de veces que aparece a palabra cómaro, pero aparece moitas, porque vou observando o territorio, a paisaxe, entón os ribazos ou os cómaros, en función da época, da estación do ano, ofrecen un aspecto moi dispar, floridos, con fieitos secos xa noutra época do ano, pero en todo caso son uns elementos definidores da paisaxe bergantiñá, non tanto da parte da chaira, como se non acabais subindo, xa camiña daqui da zona de Santa Comba ou incluso en dirección a Soneira. E por contestar tamén un pouquiño o que decía Miguel Anxo, bueno, fomos un pouco astutos tamén, porque o subtítulo que vedes, Diarios 2020-2022, non é inocuo, non se puxo aí porque sí, porque efectivamente pensamos na posibilidade de que poida haber unha segunda entrega e que evidentemente xa sería Diarios 24, 27, o que lle cadre. E agora alguén ali... Non como falaba das distintas palabras, pero dicilo mesmo. Hai unha palabra entre nós, pero dicilo mesmo tamén, que se chama combro. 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 Compro. Combro. É unha variante, non? É unha variante. É unha variante. É un topónimo. Compro. E acabo de buscar no Estrevista, que significa... Sí, no Estrevista aparece como sinónimo. Significa máis. Moi ben, moi ben. Unha palabra de aquí. Pero hai un libro que antes eu fixen referencia que é Cómaros Verdes, de Aquilino Alvariño. É un libro publicado no ano 1947, con portada, por certo, de Carlos Maside. En ese libro, bueno, Aquilino Iglesias Alvariño é un clásico da poesía galega. É un dos primeiros libros que se publica no franquismo, non? En galego, en 1947. Un libro extraordinario. E aí Aquilino Iglesias Alvariño, chairego da Terra Chá, pois utiliza cómaros, e é a palabra que eu coñezo dende neno, prácticamente. Cómaros na Terra Chá, o valor primordial e o que lle dá Aquilino Iglesias Alvariño, por iso titula Cómaros Verdes. Refírese aí a esa faixa de terra que recollen os dicionarios,
ese bordo non cultivado dunha finca, dunha terra de labradío, onde se fan pois os sulcos ou sucos, non, tal, e hai unha zona verde, porque aí medra a erva, como a los verdes, que fixa un espazo, non? E aquí Cómaros, claro, como dicía Antonio, ten valor metafórico e simbólico, non? O sea, os cómaros son accidentes, sexa cal sexa a definición que utilicemos, montículo, depresión no terreo, lugar elevado, que tal, unha fongostra que fai, pois son accidentes físicos dun espazo, dun terreo. E aquí os cómaros son os accidentes da vida. Efectivamente. Por lo tanto, o título que o pensamos moito, estivemos traballando nesta obra meses, non? Coas supervisións, correccións, as distintas probas, tal. E eu coido que acertamos, Antonio, coa palabra cómaros, porque recuperamos para un título, recuperamos unha palabra que eu coido que é fermosa, non? E a referencia dos cómaros verdes pois ainda lle dá un valor especial. Tamén a utilizaba moito, non en títulos, pero sí na súa obra, Manuel María. Claro, Manuel María era moi seguidor de Iglesia Alvariño, chairego, claro, porque a palabra cómaros na terra xa ainda hoxe está viva, ainda os labregos a usan con frecuencia. Aquí decimos, as franxas de bago, decimos arroz. Arroz. En Soneira tamén, en Vimianzo tamén dicimos arroz. Claro. É educativo e outra vaca. O idioma é tan rico. Como vaca, Verdade. E sobre todo en tan pouca distancia. Sí. Unha vaca a corda, para comerse e para quedar pola vida do cultivo. É a franxa de terreno que non se presta para cultivar, É a faixa. que ademais se deixa expresamente para poder moverse por ela sin invadir a finca do veciño, etc. E ademais era onde tradicionalmente se tendía a roupa ao clareo. E eu iba a engadir que incluso desde o punto de vista emocional eu tamén xa estou nunha época da vida na que obviamente constato, como faredes todos vos, que a vida é un sucesivo salto de cómaros, pero ademais agora empezo a entender que máis que ir saltando cómaros non se sabe para chegar a donde, un ten que xa ter asumido e aprendido que máis ben hai que empezar a baixalos, e que ao fin e ao cabo no último dos cómaros vas encontrar sempre un río. E o río leva a tomar, pero que a vida non deixa de ser ese río que te leva a un cementerio definitivo. E ademais é unha maneira ata ecolóxica tamén de interpretalo, que non é o río que vai apodrecendo polo camiño e que vayan, pois, ao mellor, nacendo novas plantas, novas árbores e novas flores e que sirvamos para algo, porque para outra cousa non valemos. Ten a palabra coido que Xesús palmou, pareceume, sí. Unha aclaración. Sí. O cómaro aparece recollido na nosa Lei de Dereito Civil de Galicia. Aí aparece recollido o cómaro e, ademais, di a lei que o cómaro será sempre propiedade da finca superior. Sí, Jesús, eu non quixen meterme nese berenjenal, pero efectivamente... Olha os barcos, Sí, así, pola parte de baixo do cómaro. sí, Sí. O cómaro pertenece a propiedade da finca da É o que non fai liña recta. Incluso, se me permites, Jesús, a precisión que acabas de facer ten, desde o punto de vista material, e de xustiza, o seu sentido. E é que, se non fora como ti ben recordas, a xente que facía acabando empuxando sucesivamente no seu cacho para volcalo sobre o de abaixo. A ver, vivimos nunha terra que é moi rica en coñecemento, moi rica en experiencias, pero tamén tremendamente rica nesa picaresca, non? Entón, efectivamente, a lei foral o contempla. Eu,
un tema que sempre me interesou, o dereito foral, obviamente, pero bueno, se non o saquei antes a colación, digo, xa están estes abogados falando das súas cousas, non? Aquí chamase Ribo, Ribaso, que a RUC ten outra sesión, e Compro ten outra, de outeiro, máis ben. Aquí distinguimos unha cousa de outra. Hai matices. Ainda que noutros sitios son sinónimos. Aquí non, son distintos, significados. De feito, dixo o Ribazo é da O finca Ribazo arriba. O Ribazo é de arriba. Claro, como di a propia palabra, arriba. Vicente. Sí. Falando de máis libros de diarios, queremos lembrar o famoso diario de Ana Frank, porque contaba casi todos os días o que lle pasaba, das historias, e iso foi o que estabas ti facendo, contabas o que se pasaba. E depois hai outro que era da mística Teresa de Jesús Cepeda e Ahumada, que escribeu el libro de su vida, e que tamén era un diario, que ela contaba o que lle pasaba e todo eso, como quería ir ás Indias para que lle cortasen a cabeza, que o decía ela así. Ao pé do teu comentario, Vicente, eu podo abundar nese sentido, que eu, precisamente por ese carácter tímido e introvertido, eu desde moi rapaz escribí uns diarios, nunhas libretiñas que aínda conservo pola casa, con a letra que hoxe en día habría que coller a lupa para vela, tal, porque normalmente facía aos agochadas e tal. Eran libretas que me traía meu pai de Francia, que ao mellor xa eran do ano 54, que non valían para nada, pero que eu tomaba moitas notas. Obviamente, Reválida de Sexto ten unha estrutura de diario e, para que vou a mentir, está construído seguindo incluso a cronoloxía real daqueles diarios de cando eu era estudante de bacharelato. E eu tampouco oculto, porque sería do género bobo se o fixera, que eu estudiei no tempo e no centro que estudiei. Eu fixen o bacharelato nos anos 68 a 73, 74, polo tanto, estudiei nun centro, nun colexio, nun internado, con a disciplina militarizada, e as lecturas que tiñamos ou que nos recomendaban, entre aspas, eran as que eran. Entón, evidentemente, eu son discípulo obrigado pois de Michel Coas, é dicir, do autor de Diario de Ana María, que mencionaste ti, e Diario de Daniel, porque estaban pensados para rapaces e rapazas, e moitas outras lecturas daqueles primeiros curas progresistas, xa máis tardíamente, cando xa tiña 16 ou 17, pois non recordo agora como chamaban este home que tanto éxito tiña entre os adolescentes, pero xa adolescentes un pouco máis contestatarios. Bueno, agora non me ven a cabeza, pero bueno, quero dicir que un é esclavo, de alguna maneira, da primeira literatura na que colleu hábito lector, e iso, queiras ou non, por moito que evolúes, por moito que evoluciones no teu pensamento, e por moito que vayas enriquecendo esas con outras lecturas, evidentemente algo queda, claro. A veces para ben, e a veces para mal. Tampouco eu son partidario de ir avergonzándose toda a puta vida do pasado, que somos o produto das vivencias do noso entorno familiar, do noso entorno social, etc. Bueno, agora sí que xa cumplimos a hora. Sí, eu o que quería, se me permiten, porque Isabel Ares ten previsto unha acción de recoñecemento e de felicitación especial para Natalia Lema polo seu cumpleanos, mentres Antonio asina exemplares do seu libro. Por lo tanto, Isabel, adiante. Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Non vos conto que pedín que senón non se cumpre, Gracias, Isabel. Moitas gracias. Bueno, ahora só que
Pois hoxe eu Pasiño a pasiño por aquel camiño subía María que iba de parto e Xosé buscaba con sede de encontro un lugar seguro pro alumbramento. O vento fuxía por outra montaña e os regatos corrían sin tregua. En fogares quentes a xente dormía e mentras María choraba desperta. Chamaron as portas pedindo pousada e ninguna escoitou a chamada. O fillo de Deus, o máis grande home, tiña que nascer no medio da palla. As xentes humildes ao portal chegaron, mas os poderosos non lles fixo xeito. Non debe ser certo, decían reindo, que ese tan prove de Deus sexa fillo. Pasiño a pasiño por aquel camiño subía María que iba de parto e Xosé buscaba con sede de encontro un lugar seguro pro alumbramento. Pasiño a pasiño por aquel camiño subía María que iba de parto e Xosé buscaba con sede de encontro un lugar seguro pro alumbramento. Pasiño a pasiño por aquel camiño subía María que iba de parto e Xosé buscaba con sede de encontro un lugar seguro pro alumbramento. Pasiño a pasiño por